moi boas, vamos a ver outro libro de Couceiro, bueno, de que, no, que nos propón Couceiro, neste caso, a nosa amiga María, que sempre nos aconsella ben. Marisa, é eh, un poquinho tal? de todo, un porque hoxe, hoxe Pro, tra... procuramos un pouco de todo. Algúnas Por... veces esquécese nos algo, prestamos máis atención ou mellor a unha materia que a outra, pero procuramos Bueno, pero variadas. sempre sempre aparece para pa todos os, os gustos. Uh, en, esta, en esta ocasión é un ensaio. Pois pues nesta ocasión, efectivamente, é un ensaio e é un ensaio sobre arquitectura. Ábreme a portiña mirada sobre a vivienda tradicional de Galicia, de Begoña Vaz López. Entón... Eh, aparte de que trae moita fotografía, De vivendas, sabes, uh -huh. además tipos de vivendas dependendo tamén da zona, se si é de, si é de interior, se si é de, se na de na costa, si é da costa, que e incluso moito. Incluso de interior hai hai variacións. Sí, sí. Pois eh fai un pequeno estudo sobre eso e ademais eh digo unha cousa que é moi importante e é que polo menos últimamente estás empezando a valorar a, esa tradición esa, esa, tradición, esa forma de construir. De, de arquitectura, está se poñendo en valor, estánse se restaurando, incluso fai botar algunhas miradas, sabéis, chamalle miradas sobre a vivienda, botar tamén algunhas miradas sobre a nova construcción, pero respetando o entorno, non, bueno, sabes que hai épocas nas que se construí un pouco así sí, o sí, sí, non? O, é o, o típico feísmo de, de Galicia, non? Bueno, pues que non ahora... sei que dasen moitas en, outro, en, outro, en outros lugares, Espeño pero aquí, en, en todas partes, sitios, pero Que aquí hai cousas, debe que ser que aquí. como o entorno é tan bonito, aparece unha cousa tan... E chama moito máis tam... -mo atención. E que Galicia tamén é un espacio, un... hai ahí as casas están moi espalladas, entón, a mellor tamén nos chama máis atención. Ti igual, en un núcleo de población grande ves cinco e non te chama tanto a atención, pero como está unha casa muy en cada sitio, esas cinco uh -huh. diseminadas, dís, aquí hai en todos os sitios. Ou as aldeíñas, son... que son un conxunto sí. moi parecido, inda que sexan catro casas de diferentes sí. propietarios, eh, levan un conxunto toda a aldea, sí, sí, construyen sí, sí. Claro, que que se construyen unha barbaridade destas que ponemos ahí, o cuarto claro. de baño, que estáse moito pola po, po costa, o, eh, a fachada parece o ochando un cuarto de baño, non? Pois, bueno, pero bueno, a mirada zona... está ben facer estos ensaios para que nos den a coñecer como como son realmente as típicas casas galegas, non? Comentábamos mm. antes o das fiestras tan tan pequeniñas para sí. que non entre o non, entre, non entre o frío. frío claro, sí, tradicionalmente sí. o vidrio era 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 moi fino. Pois, vamos a recomendala porque tamén está ben saber cousas da nosa da nosa terra. Entóns vamos a recomendar Ábreme a portiña de Begoña Blas López. Non o perdan para saber como son as construcións, as casas en Galicia.